O Instituto Social da Mariña de Vilagarcía valerou o local do Club de Xubilados e cambiou a pechadura con acta notarial. A dirección do centro trasladou ao presidente dos pensionistas que debían recoller as súas pertenzas para poder iniciar as obras do edificio, pero estes alegan que non tiñan onde trasladalos. El non sei con que opción sacou as cousas de aí, imagínome que será porque é o que ten gana de botarnos de aí. Documentación da entidade, cosas personales do presidente, bueno, isto todo sin presencia de nadie. Non estuvo nin da sociedade, nin estuvo da directiva, nin estuvo nadie. El dice que trouxo un notario, non sei se é verdade, se é mentira. Unha situación que reaviva a polémica co colectivo que xa fora desaloxado das instalacións en xuño do 2018 sen que se lles facilitase unha localización que lles convencera. A Xunta o único que nos facilitou agora era se queríamos integrarnos na sociedade da casa esa que se chama dos ladrillos. Pero claro, eso está ben, porque dentro non chove, pero o problema é que non ten capacidade para coller os socios que temos nós. As pertenzas do club atópanse embaladas nunhas 17 caixas. Pola súa banda, o presidente da asociación sinala que faltan algunhas cousas que non están recollidas no inventario que lle fixo chegar a dirección. A mí me dixeron que estaba o director e que estaba outro señor con el e que había alguén sacando paquetes. Pero non sei se sacaron, se non sacaron, porque eu non vi nada. Ora, eu que lle contestei a carta esa que viña con acuse de recibo, contesteille de que na lista que el decía faltaban moitas cousas. Sobre a lista que el dice que se cadra teñanas, eu non quero dicir que non as teña nin que as teña. Ahora, o que sí sei que faltan na cartiña esa que me enviou co inventario que levou, non están. Recordemos que o ISM publicaba hai uns días a licitación da reforma integral da Casa do Mar por un importe de 7,7 millóns de euros, a maior inversión da comarca en infraestruturas nos últimos anos.